apunteime porque me interesa moito o campo audiovisual. Eu, de feito, fixen teatro, tamén en tres cortos. Eu son Domingo do Campo e son o director do taller de cine con teléfonos móviles que vamos impartir en Bergondo. Vos convido a participar neste taller donde vamos a aprender como sacarlle partido o noso teléfono móvil para facer tanto grabacións caseiras ou mesmo como facer unha película. Non fai falta ter experiencia previa, nos traeremos todo o equipamento e se trata de divertirnos, de aprender como facer as nosas pequenas grabacións ou como facer proxectos máis grandes e, ademais, entre todas as participantes faremos unha pequena película que estrearemos despois aquí. Penso que é unha actividade moi interesante, sobre todo para xente maior. Que non pensen en que lle vai salir mal e que non vai saber facelo, de que non valen para eso. Todos valemos para todo. O principal que vos vou decir, vades a disfrutar con esta actividade. Convidarvos a que vos apuntedes e nos vemos no taller.